Real Sarri premiada no SAP Quality Awards 2019. Os premios recoñecen a excelencia e a calidade dos proxectos, tanto no despregamento como no uso de tecnoloxía de SAP, e mostran un claro avance das empresas españolas cara a súa digitalización. A SAP celebrou en España a cerimonia de entrega do SAP Quality Awards 2019. Os galardóns que a compañía recoñece a calidade dos proxectos desenvoltos polos seus clientes, A edición deste ano presenta como novidade con respecto aos anteriores a incorporación da categoría de Customer Experience que se suma ás tres existentes atado agora, Innovation, Business Transformation e Fast Delivery. No caso concreto de Gealsa, recibiu a distinción polo desenvolvemento dun novo programa que mellora a comunicación entre os departamentos financeiro e o de tesourería. En concreto, Geal Sarrián Xeira puxo en marcha o proxecto Casman Amllevent. Entre os beneficios alcanzados figuran a reducción dos gastos financieros nun 7%. Os tempos de aprobación ademais descenderon un 50% e os custos administrativos un 35%. Ademais, lográronse melloras na exactitude da previsión de efectivo, a optimización do circulante e unha reducción da duración do proceso de peche un xurado composto por membros das asociacións de usuarios de SAP, a firma de análise IDC e diferentes directivos da propia compañía, analizaron e valoraron os distintos proxectos para elixir aqueles que destacaron polo grau de excelencia no despregamento e uso da tecnoloxía de SAP.